Eu flipo. Ben, boa tarde a todos. Hoxe vou traer un tema homenaxe. Homenaxarei a dúas grandes seccións deste programa. A desconexión cultural do amigo Denis, falaremos de cultura, e tamén o que é experimento de Alba Rubio, que non se atopa con nós, pero sempre a temos aí en presente. Bueno, farei unha mistura, non? Magos do capital. Ben, esquecíame de que a parte de novas pintorescas deixarei a Alberto, que, bueno, ten máis gracia, máis gracia non ten algo de gracia. Bueno, aquí Pablo Tixes nos está dando pistas dos que estamos aquí. Temos a Denis Fernández, temos a Alberto Montes, xa falou Pablo Insua, por aquí tamén. Hai moitísima máis xente. Home, aquí estamos todos, non falta nadie. Bueno, o domingo fun dar a un museo, de vez en cando hai que deixarse caer por eles para ver así cousas. Bueno, na primeira planta había algo típico do museo, pois televisións con volumes enxordecedores, cámaras de seguridade movéndose polo chan e cousas destas raras que tanto lle gustan aos posmodernos. Bueno, é dicir, é o que te esperas atopar no museo. Non sei, eu creo que o artista o que buscaba era anoxar o personal, polo menos comigo a cada uno, porque eu non entendín absolutamente nada. Despois, bueno, xa fomos á segunda planta, que aí sí que había algo un pouco máis coherente, digamos, que é a parte máis parecida ao que é experimento. O que tiñamos na segunda planta, neste caso, era un percorrido, digamos, polo mundo culinario. Ben, tiñamos un percorrido por diferentes trebellos que sirven para facer varios procesos culinarios destes modernos, como a famosa esferificación, a ver se o digo ben, de Ferran Adrià, ou o proceso para facer o cava. Tamén, a parte desto, había, bueno, unha parte un pouco friki que a mí me gustou bastante, que era unha serie de dispensadores de cheiros variados que iban, bueno, soltando o arrecendo, e a xente, bueno, neste caso o visitante do museo, tiña que adivinar que tipo de cheiro se trataba. É dicir, a min gustoume bastante. Pero ahora imos á parte friki do asunto. É dicir, por fin me deron a resposta dun dos grandes, digamos, incógnitas da miña infancia. Por que fan esos ruidos os petacetas? Ben, por fin un museo que aporta coñecemento, digo eu. É dicir, eu non me esperaba atopar esta cousa nun museo, pero efectivamente, se tedes tempo e ganas no Centre de Arte Santa Mónica na Rambla, pois ali desvelarán a vosa incógnita. Xa vou dicir eu agora. Seica. Bueno, pero se o queredes ver in situ tamén, que teñen alá unha morea de petacetas postos nun expositor así, en plan de algo, digamos, fora de... Ben, no proceso de fabricado do caramelo, porque os petacetas son uns caramelos, introdúcense pequenas cantidades de CO2 que ao entrar en contacto ca nosa saliva, neste caso cun líquido, liberan o gas e producen esa reacción como que fora como de estalar na boca e todo isto. Isto máis ou menos vería sendo xa parte de cultura. Ahora simplemente farei unha... A ver, sen golpes, a ver que vas facer. No, un último apunte sobre esta exposición para os lambóns aos que lle guste este tipo de, bueno, de nouvelle cuisine catalana. Fan mostras gratuitas de gastronomía in situ. Coido que ás 2 da tarde e ás 7 da tarde no Centre de Arts da Santa Mónica na Rambla. É dicir, se vos gusta este tipo de cousas, como, non sei, espuma de chourizo e xouvas esferificadas, pois supoño que vos poderán facer unha pequena mostra desto. Benvidas e benvidos ao gran circo mundial. E agora imos co antigalego da semana. Non sei se alguén quere tirarse a piscina para saber quen, bueno, para intentar adivinar quen pode ser. A ver, o funcionamento deste premio, non, é que cada semana Pablo no seu Eu Flipo escolle pois unha persoa, ou unha institución incluso. Efectivamente, mira, deuche unha pista, unha institución que esta semana de ben seguro será, pois, quen pode ser o antigalego desta semana? Vexo caras aquí longas, en plan de yo no quiero decirlo, por favor. Hai 500, 600 asociacións, patronatos e persoas que poden levalo. Veña, dalle máis. Eu, bueno, referirime a un ente supramunicipal, incluso. Concello da Coruña. Non.
supra un pouco máis por arriba. Deputación de Pontevedra, pode ser? Aí está. Moi ben, Roy, moi ben. Queremos descansar, es decir, con injusticia que nos... Bueno, simplemente a Deputación de Pontevedra levase este premio colectivo esta semana. Poderíamos personificar incluso, pero bueno, é mellor que leven todos porque todos teñen a súa parte de culpa. É dicir, por volver aos peores tempos da única imposición que existiu e existe na Galiza, a imposición do español, premio antigalego da semana á Diputación de Pontevedra. Gracias gobernos estados, obrigadas Banco Mundial, por ser tan bons xestores do medio ambiente fecal. Pero non vos confiedes, o noso día chegará. Construiremos outro circo xusto, libre e radical. Barbeito por dereito, queremos descansar deste circo de injustiza que nos quere afogar. Barbeito por dereito,